Non, é increíble. E iso é a moita profundidade? Eso aí estábamos a 20 metros, máis ou menos. Xa hai que aguantar respiración, Sí. Non, é increíble, pero claro, o malo desto é que tens que facer moitas inmersións ao día e eu como sou unha persoa moi sedentaria que non fai moito deporte, acabei reventado. Ostras, pero mira a luz que hai, Claro. Mira. É como unha pecera, é increíble. Ostras. Mordeume, Nemo. E iso é no Mar Vermello, exactamente. Sí, exactamente aí. Guau, que pasada, No, pero é increíble, Creo que che vin algún vídeo de inmersións de buceo de noite. De noite, facemos ás 5:30 da mañá, tocanche a campana, venche a despertar, ás 6 tiras a auga, unha hora, subes, desayunas, descansas hora e media, tiras a auga outra vez outra hora, subes, comes, descansas hora e media, tiraste outra vez, merendas, descansas hora e media, volves a auga de noite total, cenas, durmes e outra vez igual. Bueno, pero merece a pena, mira que bonito, Un aplauso para Xurxo Carreño. Por certo, contei antes que mañá celebramos o programa 100. Vamos ter un invitado moi especial e vai estar a nosa amiga xaponesa Aruna. Acordeime ahora, porque antes de entrar me díxome Xurxo que a túa namorada outro día chorara con Aruna, Sí, emocionouse porque xerou como moita empatía ou transmite moito, é como que fala tan dende a educación ese punto inxenuo, non? Que transmite moito ao final ao falar. Un corazón precioso e nos ten Increíble. enamorados a todos. Mañá estará aquí Aruna con un invitado moi especial do programa 100. Non quixen saber nin o que me traes. Mellor. Porque me empezaron a contar e dixen eu, pero que tontería máis grande. Me empezaron a contar dunhas froitas que fan películas. Vamos falar das cousas que están en tendencia nas redes sociais referentes á comedia. Bueno, non me interesa nada, pero vemos. Non te interesa nada, vamos falar do tema. Eu quero aprender. Sabes o que son as frutinovelas, non? Porque eu estou sei que hai como unhas telenovelas que protagonizan brécolis, frutas... Sí, de todo tipo, hai de todo, hai como coches, hai Pero teléfonos... eso fai no xeito, fai na inteligencia artificial. Eso fai no a xente con programas de inteligencia artificial. Tú pons uns prompts, que son uns textos, que dis, quero un plátano que faga isto, unha fresa que faga isto, e a inteligencia artificial o que fai é unificar todo o texto e pasalo a vídeo. Tamén podese facer con fotos, pero neste caso traio varios vídeos de frutinovelas, podemos poñer o primeiro, explicoche un pouco de que vai. Sí. É un plátano que lle dá o doble do soldo, un brócoli que lle dá o doble do soldo un plátano. Entón, se o plátano di, déchesme o doble do soldo, é unha persoa honesta, e se non, pois bota o da empresa. Precioso, é un brócoli. É unha cousa increíble, increíble, pero despois a historia enrevésase moito máis, poñemos o vídeo. A ver. Por fin día de pago, espera, ¿por qué hay el doble aquí? Les puse dinero extra en los sobres de todos los trabajadores. Es una prueba, el que me devuelva ese dinero es honesto. Lo haciendo y le subo el sueldo. Buenas noches, señora. Me pagaron de más en el sobre. Esto no me pertenece, se lo devuelvo al jefe. ¡Qué idiota tan noble! Gracias por la donación, Ay, Barry. foi a Te di la oportunidad de Ya ser no como honesto, pimentos. Barry, y me robaste. ¿Así me pagas? Señor, yo se lo devolví, se lo di a su esposa anoche. Grabé todo con mi teléfono. Mire con sus propios ojos. Que mierda. Claro. No. Pero ten unha historia porque ao final Brócoli entérase de que a súa muller mentiu, Brócoli queima a casa Pero que a mí non me interesa un brócoli falando. con pemento dentro, e ao final o que quería Brócoli era liarse con plátano. E son historias que non teñen sentido ningún. Vale, tes algunha mara destas? Teño outra dunha pataca que ten unha cita cun pexego. Unha pataca? Sí, e o pexego ten problemas de gases. Poñede de vídeo, por favor. Tengo que decirte algo antes de casarnos. Es que al dormir me tiro mucho peo. Pero eso lo hacemos todos. Si quieres, tírate uno aquí. ¿Está bien? Dios mío, estás podrido. ¡Lléveselo preso por contaminar mi negocio! Yo no pensé que iba a oler tan mal, perdónenme. Estevo. É un sinsentido. É un sinsentido, pero funciona moi ben. A xente gustalle moito. De feito, pídenme se iso tes que facer máis reaccións a frutinovelas. E nós non podemos facer unha serie de grelos. Sí.
grelos e patacas Non que podemos falan facer aí. un ti máis eu e meterlle cousas, podemos Claro. meter froitas, facer un Land Rover con froitas. En vez de mareas vivas, frutas vivas. Frutas vivas. Ou plátanos combinados. Plátanos combinados. Plátanos combinados. Buah! Eso é unha boa idea que non Cuidado, está explotada, Plátanos combinados. E tamén, o que me gusta da inteligencia artificial é que todo o que pensas podelo crear, non, en vídeo. E hai un vídeo moi guai, porque hai este estigma, non, que temos, que teñen a xente de fora, os mesmos os galegos, que dicimos que o churrasco ao forno que non o comemos. Que é como un chiste, non? De, os galegos non comedes churrasco ao forno, só Pero comedes churrasco a brasa. hai xente que fai churrasco ao forno. A min gústame. Eu digo sí ao churrasco ao Pero forno e digo churrasco sí. de cocho. Claro. E mételo no forno. Miña nai fai un churrasco de cocho con patacas ao forno que está para chupar o dedo. Pero adobao. Sí, perexil, aceite... Pero é unha mierda. A ver, mellor a brasa que ten ese sabor Claro. a madeira, non? Pero o forno tamén me gusta. Entón, non sei quen foi, pero fixe un vídeo de un home que fai churrasco ao forno e veno a arrestar a Garda Civil. Normal. Poñemos vídeo, por favor. A ver. Mansas costas, señor. Tranquilo, xa o teño. Mire, por indicación xudicial temos que leválo preso por cociñar churrasco ao forno. Está recollido na orde, vese perfectamente o asado aí dentro, aínda fumegando. Pechado e listo. Veña, movemos. Ostras, meu pobre. A A Guardia Civil. Guardia Civil, É que non sabes ata que punto estar facendo cousas tamén que son legales ou ilegais, de meter a Garda Civil Oye, aí. por certo, cambiando de tema, entereime hoxe creo de que o mellor bocadillo de España está aquí en Galicia, Digo, por se queres a semana que ven... Sí. Pero vino, estou no certo, sí. O mellor bocadillo de España, E de que? Non sei, pero está en Galicia. Pero... Sabes de que falo, non? Para a semana que ven poder ao mellor probar. Ah, eso está guai. Home, Millor de España, o mellor de España. Mellor bocadillo tradicional. Creo que era. Tradicional. O sea, bocadillo de cousas normales. Cal é o teu bocadillo favorito? A mí o meu bocadillo favorito... Non sei, Un bacon queso. Bacon con queixo. Oh. Non. Bacon Eu quizá de lomo con queixo. Lombo con queixo, sí. Bueno, Sí. ou un trifásico destes que levan de todo. Sí. Ou de cereixas. Bueno, tamén. Vale, E logo onde vas? temos outro vídeo que este xa tampouco ten moito sentido, de que é unha nai da actualidade que viaxa á antiga Grecia. Entón, pois, os romanos, o sea, os estes todos dalle como ordes, ¿no? De que é a típica nai galega. Entón, poñe de vídeos para contender. A ver a esa mamá. ¿Qué pasaría si tu mamá viaja a la antigua Grecia? Obliga a todo el ejército espartano a ponerse suéter porque está pegando fuerte el chiflón y se están enfermando. Les hace caldito de pollo y les unta Big Vaporrub. Medusa la mira para convertirla en piedra, pero la mirada encabronada de mamá es más poderosa que un kamehameha. Mientras barre el ágora, Sócrates le pregunta: Si tu poder es ser regañona, ¿qué serías tú sin él? Le acomoda un escobazo y lo pone a trapear. Aquí se viene a ayudar, no a filosofar. Non ten sentido. Non ten sentido, e o que traio por final sí que é máis raro aínda todavía, e creo que me des a tua opinión, porque son cousas que eu non entendo. É que os rapaces de hoxendía, a xeneración, non sei como se chama, a última que hai. Sí, mangantería. A Omega esta, sí. Os que teñen agora 16 anos ou 17. Esa. Sí. Teñen unha serie de expresións que eu non termino de entender, pero que a eles falle moita gracia. Por exemplo? E temos o concepto de farmear aura. Farmear aura. Farmear aura. Farmear ven da palabra farm, que farme granxa en inglés. Entón, o término farmear utilízase moito en videoxogos, cando tes que recolectar, por exemplo, madeira, é farmear madeira. Pero a xente, os rapaces, cando pasa algo como que estás acumulando como moita enerxía positiva e tal, estás farmeando aura. Entón, fixose moi viral un vídeo dun rapaz nunha regata facendo un baile así, e eso é farmear aura. Poñe do vídeo, por favor. Que me dices? Ostras, qué bueno el tipo, Vaya fenómeno. Pero farmear eso, o sea... Non, o término farmear aura fixose coñecido
creo que por este vídeo. Pero que pasa que tú farmeas aura nos momentos, por exemplo, está chovendo e pos unha música épica, non? Estás caminando aí baixo a chuvia, estás farmeando aura. Pero agora entendo, eu por eso eu a xente nova eu xa nin lles contesto. Claro, non, é que non Eu a miña filla ten 15 anos, eu non lle contesto, ela fálame, fago que non escoito. É que non se entende, porque é imposible, porque dixe, está farmeando aura, e te parvo, que... Estou farmeando aura, sí. Estás farmeando aura. E hai outra expresión, que é a última que teño, que esta sí que non ten sentido ningún, de feito preguntei a ChatGPT, creo que me des a tua opinión, que é o 6-7. Eso dixen eu a miña filla outro día. Dixo 6-7? Intentei explicar o que era 6-7 eu a ela, e dixeme ela, pero papá, eso non existe.